Saúde, arroutada emoción. Prendemos as luces, acendemos a cociña, quentamos o leite, botamos por fora. Grazas a demencia das mozas e dos mozos de Beluso, principia unha nova aventura deste tempo que lle chaman Aberto por Reformas. Ese aplauso. A vemencia dos mozos e mozas de Beluso. Estamos na Casa do Pobo para que todo o país se revirinche con toda a intensidade sonora do Morrazo, intensidade que será transmitida a través do portal de internet Comunicando. E realmente ben acompañados, verdade, Bituco? Un aplauso para Bituco Neira. Bituco Neira, Planeta Furancho. Hola, Xurxo. Como ves o ambiente? Espectacular, non? Quentiño. Aberto por Reformas, este tempo de encontro para trasladar polo planeta Terra toda a intensidade do talento, da música deste país, da fin do mundo que le chaman Galiza. E saudamos de entrada ao enxarmante, ao representante dos enxarmantes, os encirrantes, os que nos fixeron sair da casa para abrir de novo as portas da discotasca. Un aplauso tamén para Xavicas de Mozos e Mozas de Beluso. Boa tarde, Xavicas. Moi boas. Contanos, por que abrimos de novo a porta da discotasca de Aberto por Reformas? Porque creo que ainda non pechara de todo. Non pechou, bueno. Ainda se colaba un poquinho de aire. Claro. Había unha resa, bro. Quén sodes as mozas e os mozos de Beluso? Bueno, é un colectivo cultural daqui. Unha cousa seria, entonces. É unha, sí. Unha trancallada. Nos liamos ás veces, pero somos serios. Mozas e mozos de Beluso, que naceu para honrar unha festa que viña moi de lonxe, que logo se transformou naquela aventura da noite do Trasno, no Cabo Udra, un dos lugares máis fermosos do noso país. Vai haber futuro para esa festa ou está a cousa en stand-by? Está en stand-by. Ben, pois toda a xente que disfrutamos ese entorno abenzoado, xa saben, o Cabo Udra, entre a ría de Pontevedra e a ría de Aldán, un esplendor de rochas, de océano, de aire, de vento, de boa música. Soñamos con que algún día pois podamos volver a vivir en momentos tan intensos. Ti soplas? Pásolle como Aberto por Reformas, o mellor. Nunca se sabe. Beluso, un lugar tan intenso, impulso Beluso, para refletir toda a variedade sonora deste territorio barco que é o Morrazo. Porque no Morrazo hai música a eito e ben diversa. Sí. Contanos algúns exemplos. Bueno, os exemplos creo que os máis representativos os están aquí. Pero se queda moita xente atrás, non? Non queres desvelar nada? Desvelar do que hai hoxe ou desvelar do que quedou fora? Non queres desvelar nada, queda aquí o misterio. O Morrazo, territorio barco, no que se dá un curioso paradoxo. Por unha banda, a cultura galega, a música galega realmente viva, realmente vizosa, e ao tempo, e precisamente por iso, influencias que chegan de todos os mares do mundo. Iso ímolo descubrir de seguido da man dos dous mestres gaiteiros que están xa preparados para trasladar o seu talento. Podes presentarnos eses dous mestres gaiteiros, perdón? Sí, pois o mestre por excelencia que formou moitísimos gaiteiros nesta comarca, Elito, Anxo Gago, que o coñecemos aquí nesta aldea, foi o director de Mansadoira, da banda de gaitas Mansadoira, e depois está Iván Costa, para min un dos mellores gaiteiros galegos, veciño de Moaña, é unha referencia tamén. Pois as mozas e os mozos de Beluso foron quen de conseguilo. Este encontro, este duelo de titáns, e de armando vos cos instrumentos, Iván Costa, gañador de todos os concursos que se inventaron no mundo da gaita, virtuoso da zanfona, gaiteiro cosmopolita, da man, en a compaña, tamén
delito o mestre por excelencia desta terra. Eu quería que tocase, despois xa estades preparados para a entrevista, polo tanto, pasamos a entrevista directamente. Un aplauso para Lito e para Iván Costa. Directamente, Iván, fálanos dese espectáculo aínda pouco divulgado que chaman Bruma. Bruma. Bueno, pois Bruma é o último proxecto no que estou inmerso agora mesmo, ademais de Son Deseo e outras cousiñas que xa levan un tempo traballándose. E Bruma está comezando. Bruma é unha compañía de música e danza que parte da música tradicional, pero se mete tamén noutros mundiños, sobre todo todo o que é escenografía, o que é o mundo teatral, e é un espectáculo, pois... Moi diferente. Eu creo que contalo con palabras vai ser bastante complicado. Así que recomendo-vos que o vayades a ver. E, por certo, aproveito para facer propaganda e digo a próxima actuación de Bruma, que é o día 20 deste mes en Vila García. Quero vervos a todos por ali. Esa referencia, se apuntamos no calendario. Iván Costa, que ves da tradición máis vizosa, e volvo a utilizar esa palabra, mestre gaiteiro, mestre da zanfona, e, polo tanto, unha persoa realmente inqueda con esas necesidades de relacionarte con outras artes e con outros estilos musicais. Eu tamén quero aproveitar para que fagas unha crónica, quizá moi pouco divulgada, do que foi o triunfo desa orquestra de música folk chamada Son Deseo alá, nas Illas do Norte, que chaman Irlanda. En Irlanda estuvo Son Deseo, estuvo en Cork concretamente, e foi unha sorpresa creo que tanto para eles como para nós, porque atopamos xente que non conocía prácticamente a música galega e había moitas coincidencias non solamente musicais, que é o máis obvio, senón tamén de costumes, de formas de facer as cousas, cando parece que non teñen nada que ver, pois sí que había. E sobre todo, lle sorprendeu moitísimo a festa que montábamos nós, entre nós e con eles tamén. De feito, tanto lle gustou que repetimos, o ano seguinte volvemos a Cork. Sí, porque realmente era un pouco complicado. Cantos sodes en Son Deseo? Pois habitualmente 35 en escenario, pero podemos chegar aos 40, dependendo un pouquiño dos permas laborais de cada un. Xa tivo que prestar ben a festa para convidar a 40 persoas e viaxar a Cor e montar festa aí tú. Decía moi ben Xavicas, hai un momento que está en riba do escenario da Casa do Pobo de Veluso, dous dos maiores gaiteiros do noso país. Iván Costa é unha referencia, insisto, para todos. E quizá, fora do Morrazo, non é tan coñecido este mestre que tes ao lado. Por favor, preséntanos a teu compañero gaiteiro. Pois, claro, decilo aquí en Veluso, en Bueu, que en Elito, pois, sabedes vos moito máis camín de que en Elito, pero, como ben decía Xurso, fora o mellor do que a comarca, e do que o Morrazo non se conoce tanto, e hai que darlle o seu valor e hai que poñelo en conocemento de toda a xente. Eu recordo cando empezaba a tocar a gaita, que Semente Nova era unha banda de gaitas, unha das primeiras, e se encargaron 50 gaitas. Aquilo parecía unha barbaridade. E, sin embargo, agora, pois, os constructores non dan feito a construir gaitas. Xa Lito daquela estaba tocando, eu tardei algúns anos en conocelo, e o que máis me sorprendeu é o seu afán sempre de seguir aprendendo. Eu, á volta dos anos, despois de dar moitos concertos, de aprender moita música, de dar xa algúns cursillos de gaita, nun cursillo que se organizou en Marín, ou que me chamaron para dar o curso, e non me aparece Lito como alumno meu. E eu dixo, Lito, pero que faz aquí? Enséñame ti a min. Así que aquí o tedes, o mestre. A Lito. Modestia é a maior prova de sabiduría. Xa escoitastes o seu currículum requintado na voz de Iván e agora Galiza toda, a través de Comunicando, vai sentir o arrepío da voz de Lito. Un aplauso para o mestre, por favor. Boa tarde, Anxo Gago, Lito. Hola, boa tarde. Mestre dos mestres dos gaiteiros do Morrazo, que xa é dicir moito. Bueno, eu penso que se me falades así, xa non son eu capaz de falar. Porque o que acaba de dicir Iván agora mesmo, o que acaba de dicir ti, pois xa me deixa prácticamente coa gorxa sin forzas para seguir. Pero é unha realidade empírica, e moitos dos teus alumnos de Manxadoira, pois agora son unha referencia na música galega. Home, eu non sei que pensades vos, eu simplemente estou ou estuve ou sigo ou intentarei seguir mentre se teña folgos facer unha cousa que me guste que tocar a gaita, nada máis. E como dicía Iván, cada vez que poida seguirei aprendendo, seguirei
preguntando a quien sabe más que a mí, o por lo menos a quien tenga ideas diferentes que yo, ¿no? Porque Lito, Anxo Gago, es un gaitero autodidacta. Sí, yo en principio empecé tocando, pues tenía una gaita en la casa, que mi padre, pues, por suerte para mí, tocaba también la gaita, pero mi padre era marinero, mi padre pues, tenía una gaita, cuando marchaba por mar, dejaba una gaita encima del armario, y una vez recuerdo que tenía... Muy colocadinha, estaba... que ninguém ia tocasse, non? No, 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 ele nunca me disse que non ia tocar, no. Que non lhe pusera a mão, pero vamos. Recordo que, por casualidade, eu unha vez estaba na cama coa gripe, estando así na cama, olhei para arriba do armario, e mirei algo ali, e dixo, hombre, unha gaita. Entón, así como estaba medio griposo, fun, colle a gaita, saquei o punteiro, empecé a soplar, empecé a sacar ali dúas notas, e digo, pois isto parece que sona ben, parece que me gusta. A parte de aí... Pues... E principio unha vocación que dura toda a vida e que fixo, que Lito, comentábamos antes de que falase Iván, que quizá non era moi coñecido no resto de Galiza, pero Lito, gaiteiro, triunfador, coñecido, atención señora, en Groenlandia e San Juan de Terranova. Bueno, sí, también... sí, por, es verdad. Por casualidad también llegué allí, sí. como que acabo de decir, por casualidad, yo también anduve en... fui marinero, aunque fueron pocos años, anduve tres años a Terranova. Cuando embarqué la primera vez, pues ocurrió eso, me meter la gaita en la maleta, además un tambor. Bueno, allí... Os que sodes ou fuestes mariñeiros, sabedes que Terranova é duro de pelar, hai pouco tempo a veces para poñerse a tocar a gaita. E outras veces sobra tempo, pero cando o tempo é malo, o sea, me refiero cando hai mal tempo. Entón, aproveitábamos iso para tocar a gaita. E resulta que, por casualidade tamén, cando fun eu, nunha pareja, como chamamos nós habitualmente, de Bacalao, non? Entón, resulta que eu iba nun barco, e había nun outro barco tamén un chaval, porque o daquela era chaval, había outro chaval tamén que levaba a gaita, o sea, que tamén tocaba a gaita, tiña a gaita tamén nun outro barco. Resulta que, de casualidade, enterámonos, non? Ele tocaba no outro barco, ele tocaba nun e tocaba no outro. Entón, non podíamos ensaiar xuntos, claro. Pero cando chegábamos un día a terra, pusemos a ensaiar, aquilo, bueno, aquilo xa era outra cousa. Entón, recordo un día, antes falábamos aquí con Xurxo, que estábamos tocando no muelle, o sea, estaba o barco atracado ao muelle. Pero en que muelle? Estabades en Groenlandia, en bueno, San Piero? Sí, eu xa estou coa cabeza en Groenlandia. ¿Estás? No, perdón, neste caso era en Terranova, en clase era en San Jones. Ben, isto é o que o Morrazo, que falades de Terranova como quen fala de Carballo. Ben, estamos bueno, en San Jones de Terranova. É que cando un ten unhas vivencias, cando un ten unha, digamos, unha... cando pasou por determinado sitio, ten a mente ali, está falando como se estuvera ali, non? Neste caso, eu estou ali. Entón, quero dicir que cando estábamos ali en San Jones, estábamos atracados ao muelle, e ocorreron pois tocar, estábamos, había unha carretera que pasaba xusto ao lado, se alguén estuvo debaixo en Terranova, en San Juan concretamente, pois pasan algo parecido como no, en Vigo, por exemplo, no Berbés ou por ali. E estábamos tocando este tema de y Viva España, que aquela estaba bastante de moda. E ocorreu que tocar na gaita, porque a conocían ali. Empezamos a tocar e fixemos un atasco tremendo na calle. Empezaron os coches a parar e co claxon acompañándonos ao que estábamos tocando. Aquilo digo que era chorar de emoción. Para nós que estábamos tan longe da terra, era chorar. Estás quintando... por primeira vez nos medios, creo, un tema realmente fermoso e inédito para a música galega, que son os gaiteiros do mar. E como, porque entendo que ademais de ti, do compañero da outra parexa, houve moitos máis, ou algúns máis gaiteiros que levaron a gaita ao mar, e decíamos tamén antes que unha gaita no mar daba calor, daba vida, daba solás. Pois sí, unha gaita no mar era algo, era como, oi, facer o que é o... O traballo do mar facelo un pouco máis levadeiro, non?
E falábamos tamén que este home de que todo mundo pensa que é de Beluso, de Bueu, realmente é de Pintens, de Vilanova, e ibas a ensayar con Manoliño de Dodón, de Donón, a 3 km aproximadamente. Home, sí, estamos falando de aí uns cuantos anos, sabes? Non digo cantos, porque non me acordo exactamente, pero hai de 30 anos para atrás. Lito triunfou en Terranova e en Groenlandia, Manoliño de Donón a 3 km triunfou en Namibia en o Banco Canario Sahariano. Mirade como é xe boa a ruta gaiteira. Bueno, eu quero dicir con isto que por exemplo estamos falando de min, eu son un máis de moitos outros gaiteiros que efectivamente a veces non son tan conocidos, pero hai moitos gaiteiros, moitos que tocaran moito, tocaran pouco, que hai moitísimos gaiteiros que efectivamente algo tocaban, quer dicir que levaron a gaita para o barco, cando andaba a mar, tocaba en Canarias, en Terranova, en Argentina, en donde quere que estuveran, pero hai moitos. Hai moitísimos, na nosa parroquia, na parroquia de Io, hai moitos. Decía Manolo de Donón que en Valbisbei pensaron na aduana que era un arma complicada a gaita, tuvo que montar a gaita e tocar na aduana, deixaron o pasar, e despois triunfou na discoteca do portugués. E que os africanos bailaban, como ten que ser, marcando na punta do pé o talento da xente do Morrazo. Iván, ti como erudito da música tradicional, que che parece este tema dos gaiteiros do mar? Pois algo totalmente desconocido para min. Sabía que moitos gaiteiros levaban a gaita ao mar, porque ao mellor en algún momento pois aproveitar e practicar e que os compañeiros escoitaran tamén, pero me parece interesantísimo investigar que tocaban, por que tocaban, en que condicións, cantos eran, quenes eran, así que adiante co traballo. Non chega traballo aí to a ti, aquí no Aberto por Reformas. Quero pedirvos xa que toquedes ese dúo magnífico, son unha cousa, para o resto do país, para o resto de Galiza, está chegando o Antroido, está chegando o Carnaval, Laza ten moito aquel, son da Coruña, Rúa da Torre é maravillosa, pero para Carnaval é gaiteiro o Morrazo. Hombre, iso xa non hai que falalo. Pero hai que contar o resto do país, que non o sabe. Hombre, eu non sei como é o Carnaval en... Sei como é o Carnaval, por exemplo, en Bueu, en Beluso, ou en Aldán, ou en Cangas, ou en Guaña. Daí para lá, pois, non estuve personalmente moito. Pero sei como é no Io. É como é no Io. É como é no Io. como o carnaval da parroquia do Io, non estuve en moitos sitios, mirando directamente, personalmente, pero non mirei ningún igual, así, non escutei falar de ningún igual. O carnaval do Io é a base totalmente de gaitas, é simplemente gaitas. A gaita neses días, pois os gaiteiros neses días son algo o que hai que adorar, algo que hai que escutar, algo que o que hai que cuidar, algo o que hai que darlle de comer e beber o máximo para que estean a tope, para que estean en plenas condicións, que fagan festa, en fin. Son os, digamos, os reis, ¿no? Os gaiteiros son os reis neses días, pero teñen que traballar, claro, hai que traballar moito, moitísimo. Pero o carnaval do Io é popular, é como dicimos nós, desde o máis velho hasta o máis novo, participan. Salen á calle, se disfrazan, brincan, bailan, disfrutan cos gaiteiros, en fin, non conozco outro igual. O carnaval do Io, un mundo ao revés, un lugar onde o rei traballa. Que eso é un detalle ben importante. Ben, pois, Vito, que querías comentarles algo, claro. Non, bueno, simplemente preguntarlle a Lito que como ve o xiro que dou o mundo da gaita, non, ao longo de todos estes anos, dende que el comezou a estas maneiras de tocar tan diferentes, non, dende aquela. Home, pois eu, me parece que comentábamos antes aquí con Iván, o máis Suso, de que eu cando empecé, bueno, era difícil topar un gaiteiro, a quen preguntarlle ou mirar como tocaba, salvo nestes días tan concretos como era do carnaval, non? Que cando chegaban estes días, pois abrías os ollos e os oídos a tope para mirar como tocaban os outros, saber que temas tocaban, como facían, como afinaban, que gaitas traían, todo, vamos, todo canto a información poderas pois coller deles, pois que aproveitaba esos días, pero despois o resto do ano non había donde ir a ensear, non había donde encargar unha gaita. Entón, tens que desplazarte a Pontareas ou a
pois moi a Lugo, moi longe. Hoxe en día é moi fácil pois topar un artesán que se fai unha gaita, un gaiteiro na cal ir a aprender, os rapaces queren aprender, os rapaces son xente maior, que agora é mitísima xente maior que está aprendendo a tocar, a xente que anteriormente non pude por cuestión de traballo, simplemente porque nunca se lle ocorreu, pois agora ten a oportunidade de ensaiar en calquer sitio, porque ten gaiteiros a man, asociacións, conservatorios, sitios onde efectivamente e aprender, cambiou moitísimo, moitísimo, tanto a nivel de xente que toca como a nivel de instrumentos moi, digamos, moito mellor afinados, moito mellor construídos. Tenlle vostede xa o fol de Goretés, logo. Hombre, claro, iso agora, mira, é como todo, evolucionou todo hasta isto. Despois disto, pois, supoño que algo se... Alta, algo mellor virá tamén. Alta tecnoloxía gaiteira, pero finalmente compre cortar a madeira de buxo na lúa de Xaneiro. Sí, bueno, a madeira de buxo, a cana, porque todo. Se non se corta no momento, se o cosmos non está de acordo, a gaita non dá todo o seu, a toda a súa alma, toda a súa maravilla. Quero pedirvos, entón, que vos preparedes, mestres. Queres comentar algo máis? Eu queria simplemente un detalle, porque se iba a comentarlo antes de... sobre Terranova, digo un detalle curioso, porque fía antes tamén Iván de cor, que cando tocaron ali a xente se sorprendeu, vamos, que era unha música moi parecida a deles, non? Eu andando, cando estábamos, o que falaba antes, en Terranova, pois unha vez había nunha discoteca, nos invitaron aí a tocar ali. Nos invitaron a tocar ali, e dixen, como vamos a tocar na discoteca en Terranova? Dos gaiteiros, un tambor, un bombo, dixen, joder, se nos van a tirar pedras. Pero no barco empezábamos a facer ali unhas panderetas, e os de máquinas fixeron unhas panderetas con todas as ferramentas que tiñan ali, unhas maracas, unhas instrumentos de percusión, e empezábamos a ensaiar unhas cancións, cantando e acompañando as gaitas. Bueno, formamos un pequeno grupiño ali, así medio, non sei, improvisado, vamos. Empezamos a tocar na discoteca, e cando nos demos conta, estaba a pista de baile chea de galegos. Chea, O sea, como estuváramos aquí en Beluso ou por aquí, a tope. Digo, que había unha animación ali, como estuváramos aquí. Digo, aquilo era impresionante. De onde saliron? Non sei, pero ali estaban. É que, en fin... moitas historias ten que compartir Lito. A discoteca, se non me equivoco, era a discoteca de Estrella, La Tua. Non, era outra, era outra. Bueno, bueno, entón xa queda para outro día. Porque na Estrella había un acordeonista que chamaban Américo, era fillo de andadora, por tanto era francés de nación, pero sabía tocar a rianxeira e todas as pezas que lhe pedía a flota galega. En fin, por certo, xa rematamos, que nos estendemos moito. Groenlandia, contanos algo de Groenlandia, como é? Groenlandia existe? Que hai ali? Groenlandia, cando estuve ali, existía, agora se poñe que tamén. Que facían os esquimales co gaita? No, esquimales non. Esquimales, non sei, andarían as focas. No, pois, oi, ali é moito frío, moita neve, moito traballo, simplemente. Simplemente te podo contar o que facíamos nós no barco, fora non sei. Pero te tamén tocaste en Groenlandia? Sí, tocamos, pero vamos... Igual que... Eu acordo-me... En Navidades, que te comentaba antes, íbamos tocando, pero isto foi en San Pierre, o día de Navidad, por a calle. Nós pensábamos que ali era como aquí, que aquí sales a calle, vamos, hai ambiente de Navidad, hai ambiente de gaita e tal, e ali non salía ninguna persona. E de repente, bueno, estaba nevando, ¿no? De repente nos cae un... algo diante, pensamos que era algo para que caláramos a boca, mirábamos que era, era unha caixa de bombóns. Sí, señor, San Pierre de Terranova, onde saben atencionar aos gaiteiros. Veña, colleda as gaitas, por favor, ese berro. ¡Gaiteiros! ¡Gaiteiros! Estánse preparando, momento histórico, encontro maravilloso entre Iván Costa e máis Lito, o gaiteiro do mar. Estamos sentindo
o poder do antroido, e moitas das cancións que agora cantamos dun xeito popular proceden precisamente do antroido do morrazo, por exemplo, ese que di: quen teña viño, quen teña viño, a ver ese impulso beluso, esas palmas. Quen teña viño, que me dea un pouquiño. Reaberto por reformas, mozas e mozos de Beluso, encontro brutal, Anxo Gago, Lito Gaiteiro do Mar e Iván Costa, a muñeira do morrazo. ¡Gaiteiros! ¡Gaiteiros! Música que enfeitizou o público de Terranova, de Groenlandia, de Irlanda, e que enfeitiza a xente toda de Galiza, grazas a Comunicando e a Aberto por Reformas, Anxo Gago, Iván Costa, ¡gaiteiros! ¡Moitas grazas, mestres! E continuamos nesta aventura sonora na casa do pobo de Beluso, sentindo este impulso de Beluso coas mozas e mozos avanzando nas novidades en Aberto por Reformas. E conectamos con Planeta Furancho de Vituco Neira. E Vituco, seguimos votando por fora. Creatividade non acouga, hai música eito. Hai música eito, non acouga. E nada, o que sempre dixaste en Aberto por Reformas, non? De que somos un pau de artistas. En fin, é unha realidade que non se pode parar. A chama está acendida, cada día chegan novos traballos, cada día chegan novos discos, adiantro de novos discos, en todos os estilos, en todas as estéticas, todos os discursos. En fin, que estamos de nora boa. Dixen de Vituco que trouxes algunha novidade, trouxo aproximadamente 50 discos. Dixen a modo que non hai tempo abondo, así que van ser as hipernovedades, as cousas máis recentes, que están máis recén saídas do trinque, agora mesmo, non? Pois eu creo que si podemos escoitar, se vos parece, por exemplo, o novo de Escacha, casi 20 anos de palco e rock and roll de atitude, de punk rock de verdade e honesto, un dos grandes xa para a historia da música galega. Teño un novo traballo, chamase 4, aparte agora son unha formación de 4. Se vos parece, puñemos eso, escuitamos. Dende Beluso, imos cara a Ribeira do Berbés, cara a Bouzas, con Escacha. We'll be right back.
novedades neste non acougar este proceso de creatividade infinita que hemos galera contemporánea con os auténticos clásicos de Vigo, Escacha, este esta cifra redonda 4. Máis argumentos, Bituco. Pois xa queremos ata Ponte Areas, ali xa coñeces, hai varias bandas tamén facendo da actualidade agora mesmo, por exemplo, os Escándalo GZ, que están a pique de gravar unha nova, un novo traballo, pero estamos de estrea co último disco do Capitán Furilo, un disco que se chama Rock. Capitán Furilo, teñan cuidado aí fora. Cacha, Capitán Furilo, algunhas das últimas novedades desta selva diversa da música galega contemporánea. Non sei se as persoas aquí presentes coñecían estes grupos. Alguns e outros non. Coñecían estes grupos? Bueno, en todo caso, para ter unha referencia constante de tanta novidade, xa sabedes, o Planeta Furancho, de Bituco Neira, na Radio Galega Música, todos os días, de luns a venres, ás 11 da noite, para seguir alimentándose con novidades como esta. Que estamos escutando agora? Pois isto é un vello coñecido da estea roqueira galega. Foi guitarrista de Cénzaro durante un seixazo de anos e agora ten un novo grupo que se chama 12 Labirinto, donde comparte banda co seu fillo. En fin, que me dís, co seu fillo? Exactamente, co seu fillo. Son dous rapaces de 16 anos e dous rapaces de 30 e 40 añeiros, non? Silveira, virtuoso do rock and roll. Pois é unha boa dinámica compartir con o teu fillo acordes e demencia no escenario. Así teno controlado tamén, non? Para que non faga cousas malas. 12 Labirinto. Realmente non damos feito. Escacha, Capitán Furilo, 12 Labirinto, Bituco, que está a abrir CDs e a romper plásticos a toda velocidade. Estamos preparados para un novo, para unha nova entrega de tanta novidade. Estamos preparados para escutar outra novidade. Este disco chegou, pois nada, fai un par de semanas. O novo traballo de Ergun, é unha banda da parte de Ourense. Son auténticos virtuosos, rapaces moi novos. Teñen a unha moza, por certa, a batería, que boura moi duro. Escoitamos, se queredes, pois un corte, un petisco do disco Ergun, porque somos un pobo de artistas.
Pituco, máis novidades. Pois máis novidades, temos novidades en todos os estilos, como dicíamos antes, e tamén no rock máis duro, no thrash metal, como queiramos chamar, como queiramos etiquetalo. Este é un disco, o novo traballo dunha banda que se chama In Vivo. O vocalista de In Vivo pois foi vocalista dos históricos Túzaros, unha banda da parte de Compostela que estiveron pois tamén un feixe de anos bourando. É un disco que está colleitando pois unhas tremendas críticas en todas as revistas especializadas sobre rock duro no Estado español. Unha das cousas que lle xogan a favor é que en galego todas as críticas din que confira unha grande personalidade e que o fai hiperdiferentes para aqueles que din que o galego xoga en contra, pois no resto do Estado español, claro, porque, as revistas especializadas xoga a favor. O que sempre falamos, o galego é unha lingua totalmente diáfana en toda a península, dende Portugal a Cataluña, e achega unha sonoridade, unha música, unha serie de recursos estéticos radicalmente inéditos. En fin, o que diste é un argumento e non un problema. Máis novedades? Escoitamos En Vivo logo. En Vivo. Documentando esa nosa tese da selva diversa da música galega contemporánea, abranguendo todos os estilos e achegando fenómenos, en fin, difíciles de describir, mas moi fáciles de entender. Explícanos, Bituco, o que vamos escutar de seguido. Pois vamos escutar un EP dun novo traballo de Dixebra, que está cantado pois nun idioma que se nunha fala que se fala alo pola parte do Eonavia, ali a beiriña do río. É un disco de como dixen antes, de Xebra. Ali hai unha fala que non é nin asturiano nin galego, é as dúas cousas. Según di Xunio, vocalista de Xebra, que parte da raíz do galego portugués. En fin, son os nosos veciños e falan pois é moi fermoso, moi parecido a nós. É moi fermoso porque Dixebra, que é o grupo por referencia do rock en asturiano, todos sabemos que existe unha polémica que ti estabas apuntando, din que tradicionalmente para toda a filoloxía a lingua que se fala entre o Eo e o Navia é galego. O que ocorre é que houve uns sectores que dicían que os galegos queríamos invadir aos asturianos, logo houve xente sensata que dixo que unha cousa é o territorio e outra cousa é a lingua. En todo caso, Dixebra, xenerosa, pois fai unha versión dos seus temas nese galego asturiano, que é unha forma máis de encontrarnos e de compartir moitos argumentos. Dixebra. Xa son as 5, fin da xornada. Sales al carín e sintes como en galas, ingrato e alto, derribar as aceras. Como se el corpo non pesara nada. Outras voces, ves caras novas. Teis na mau el universo entero. Dando un brinco vas tocar el firmamento. Sabes que el sol de vuestra tarde a verte. Desconectas da tecnología. Sabes ben que a tua revolución non la van poñer na televisión. Danos pesa tua fonte de enerxía. Fai unha fogueira coa prensa del día, pra queimar el filo que trata al fracaso. Este momento
Insistimos, velaí está Planeta Furancho na Radio Galega Música para darnos un petisco de tanta maravilla, porque entendo, Bituco, que hai problemas para pereirar tanta música. Hay problemas porque cada día chegan novidades, cada día chegan adiantos de novos discos, porque a cousa non acouga, é unha hora de radio ao día, non chega a nada, as cousas son así, non? Habería que algún día conseguir que todos os medios do país lle fagan caso a música que se fai aquí no país, lle fagan caso ao traballo dos nosos músicos, porque é un traballo moitas veces, non? Ou case sempre, ou sempre é un traballo moitas veces mal remunerado, mal pagado, porque non se nos, os galegos non valoramos, ou normalmente non lle damos o valor que deberíamos a cultura e a música do país. En fin, escoitamos, se queredes, outro para xa para rematar, un adianto dos The Homens, que son The Homens, exactamente. Wow, o Power Pop. Dendo Castiñeiriño, dende a Casa Xurásica, o Power Pop dos Homens, foron desas bandas que tamén axudaron, non, a demostrar que o galego valía para usar calqueira estilo, é dicir, non só para facer música tradicional ou para facer música reivindicativa, senón tamén para facer pop. Xunto con outros moitos, vem a cabeza o proxecto Mourente, Fanny Alexander. Aparte, saben pouco estes de Homens, van gravar o disco sempre a Costa Brava, non? Así tamén van á praia. Gravaron na Costa Brava con un produtor moi coñecido do indie estatal. Escoitamos o Tigre Tigre, que é a peza que eles escolleron no seu día como adianto deste traballo. De Homens, ese cuarto poder que nos leva directamente a ese 4 de Escacha. En fin, se alguén non sabe que está acontecendo, por favor, comentademe entre todos onde estamos. En un chisco máis de vehemencia, en Aberto por Reformas, que está reaberto grazas, insisto, á vehemencia das mozas e dos mozos de Beluso, sentindo este impulso Beluso dende o centro do Morrazo para encher de vida Galiza toda. Quero dar unha primicia, Bituco. Atención, primicia planetaria. Este rapaz que está tocando neste momento, falamos de Martiño de Homens, o seu guitarrista, será unha das persoas que vai participar nese tributo a Radio Océano, aquela banda que fixo aquela peza, ou que divulgou aquela peza, que nos tocou tanto no corazón como ao vento, pois vai xuntarse, ou polo menos vai ser reivindicada, na voz do seu vocalista, Johnny Rotring, o día 22 de abril en Compostela, na NASA. Esta é unha primicia absoluta para que a xente vaya quentando motores. Saben como decía que la pez, ¿verdad? Sintes como un lamento que o vento pode levar. Para, xurso, isto foi un petisco. Mas o día 22 na NASA quería que enceren un pouco os motores para recibir a persoa que está escribindo a banda sonora de Galiza, dende o Morrazo, en concreto, dende Boeu, en concreto, dende o Aturuxo. Que pasa que estou desconcertado. Un aplauso para un tal Víctor Cabaleiro. Pero así ninguén o coñece. Un aplauso para Leiro. Que aconteceu, Leiro? Cambiaches de nome? Bueno, sí, isto que eu creo que poca xente, o mellor que está aquí, sabía que me chamaba Víctor, pero... Outra primicia, pero, de verte, sí, por reforma. A nivel colegueo, xa, hai moitos anos que eso, que son Leiro. E que é orixe? Pode seguir sendo, eh? Desa transformación de Leiro. Como bueno, creo que vendo apelido, non? Algo así, o final do apelido aí, Leiro, Cabaleiro, algo así. Non sei se será a pregunta. Os misterios de Leiro que se concretan nese lugar chamado Aturuxo, o mellor dito deberíamos comentar Utopía Aturuxo, porque estamos escoitando de cote constantemente que é imposible programar música en salas relativamente pequenas, que os domingos ninguén vai a sitio ningún. E ti, cantos anos levas programando os domingos e enchendo Aturuxo?
Bueno, eu levo, sí, no Atoruso, con ese nome Atoruso levamos 15 anos por aí, eu usaría 16. Programando música establemente cada domingo, pois 14 aniños, por aí debemos levar, sí. Un caso único en todo o planeta Terra, eu creo. Sí, o de... música os domingos, con constancia e con público. Sí, sí, sí. Bueno, foi algo que daquela pois ou había que meter fútbol televisado ou había que facer actuacións musicais. E aquel grupo de xente, que non fun eu só, senón un grupo de xente, que iniciamos con isto, pois, aí empezamos a chamar aos músicos cada domingo, pois, ofrecer un poquinho variedade de estilos e ata hoxe. Ademais de haber xente potente en Beluso, hai xente potente en Bueu. Porque como se consigue un público para esta sucesión constante de actuacións? Bueno, eso é algo que a día de hoxe non teño moi claro, non? O misterio de Leiro. O misterio de sempre, non? Pero sí, bueno, estamos bastante contentos daquela que o público respostou. Daquela era, bueno, tirábamos máis hacia unha música quizá máis reivindicativa, máis cañera, máis punk, rock... pouco a pouco nos fomos abrindo a outros campos, entonces o público pois tamén se abreu a outros campos. A día de hoxe, pois bueno, estamos contentos coa resposta do público, aunque quero deixalo caer que hubo tempos mellores para o público e para... O sea, que tanto ten o que programes, a xente vai ali, non? A xente quere sí, festa, sí, sabe que hai unha resposta, que o nivel sonoro é importante. Sí, iso é algo de agradecer ao público de Bueu, dos alrededores, do Morrazo en xeral. E, bueno, intentaremos seguir programando música para que a xente siga asistindo. Actuacións que se tocaron no corazón. Xa sei que é moi difícil. A mí, personalmente, como se estuvera no salón da miña casa. Bueno, hubo varias, sí, hubo varias. E despois, a ver... bueno, eu creo que os Diplomáticos de Monte Alto, daquela, a lá polo 94... Ai, que pelota, No, pero teño que dicir que o tema, en fin, xa quitas a cuestión, sí. Este home salvoume a vida. Sí, porque eu non sei se tocamos ben ou mal, ou que sei que nos entregamos demasiado, e cando chegou o momento en que mirei o reloxo, eran as 5 da mañán, poden ser as 4, e estaba ali peito lobo, ia bastante frío, sin camiseta ninguna, e a piques de coller un catarro criminal, e afortunadamente recibín esa aperta en forma de prenda textil de Leiro, coa camisola que pon Insumisión, que indagardo con moito cariño. Moitas gracias, Leiro. Manchado de viño, non? Pero ben, máis actuacións. Bueno, pois sí, a ver, por lembrar así cousas máis tranquilas últimamente, pois un bo músico aí que me chamou Lisandro Aristimuño, que a verdade os poucos que estábamos ali, porque non é coñecido bo aínda por aquí, nos deixou moi, bueno, unha tarde de a ver se repite este ano, non? Moi ben, esa foi unha. Despois tamén, a ver, Dos Minguet, tamén foi unha boa actuación naqueles tempos. La Cabra Mecánica tamén, bastantes, de aquí de Galicia recordo, por exemplo, Rastreros, foi un concertazo aqueles tempos tamén. Bueno, podría poñer aquí moito na mesa, Aquí se demostra o nivel cultural da xente e música da xente do Morrazo e o talento de Leiro que permite esa realidade, que esa utopía feita de verdade que se inventa cada domingo que chama o Aturuxo Bituco. Nada, dicirlle como ten a lista de espera para tocar os domingos aí. Sí, bueno, eu son o que programa, claro, despois somos un grupo de xente aí traballando, porque claro, a programación é unha cousa e despois hai todo outras cousas que tamén se miran, non? Pero sí, a lista de espera na programación a verdade é que é bastante longa. Sempre nos chaman bastante xente de todos lados, bueno, moitos mails, moitos envíos de CDs, chamadas para intentar tocar, non? E, bueno, daqui ao verán, pois, só temos bastante completiño. Sí, de todo un pouco. E a pregunta metafísica, por que o domingo? Agora está claro, porque xa existe o público, pero antes, como deces ese paso do domingo? Sendo a peor data a priori. Sí, pois, un pouco que comentaba antes, non? Daquela, pois, intentamos facer unha programación os domingos, que era para nós un día así un pouco estrano. Tamén nos gustaba programar un horario fora de as 12, unha da mañán, entonces nos parecía un horario aceitado os domingos, aí polas 8, 9 da noite, que a veces ese era o horario.
Empezamos así, realmente. Non nos plantexamos outras metas máis que de ocupar o domingo con un pouco de música en directo. Ideas felices que cambian o mundo. Que facemos o domingo? Imos a misa? Bueno, pero ademais podemos ir ao Turuxo, claro. Como está? Como atacando temos a Turuxo? Bueno, se depende de min só, pois eu espero botar unha tempadinha máis, non sei, atacando, pero... Outros tantos. Outros tantos non creo, porque, bueno, xa son 15 niños... Ahora a xubilación vais a atrasar, así que tens que... Teño que estar aí, non? Bueno, pero hai outra xente nova que pode tamén facer eses traballos e tal. Eu participarei no que poida, sí. Eu quero facer unha queixa solemne. No Turuxo, tratades demasiado ben aos músicos, acho dixen. Estaba moi ilusionado coa actuación dun grupo italiano chamado Talco, que estaba de xira por Galiza. Fun a ver a unha sala na Coruña, a casa ocupada das Atochas. Cheguei e non había grupo ningún. A actuación estaba suspendida. Por qué? Porque o día anterior tocaron no Turuxo. Oficialmente colleron unha gastroenterite, pero en fin, deberon pasar tan ben que non deron chegado. En fin, a maravilla do Turuxo que se expresa na maravilla de Leiro e a cadratura do círculo. Todo ten un aquel Leiro que tamén fuches alumno de Lito, Jaiteiro. Pois sí, fui un alum principiante de Lito, sí, porque, bueno, hai anos desto bastante. E foi para mí foi un mestre que tamén me situou bastante a... porque viña xa de outro pequeno mestre tamén, pero cando chegou Lito, a verdade é que colleñe máis ilusión a gaita, botei uns cantos anos tocando a gaita, facendo baile tradicional tamén, que non era Lito, pero bueno, entonces tocábamos pois que bailaban, todo foi así. E Lito sí, estivemos uns anos e, bueno, me encantou, non? Que compartir isto con él e que siga aí, porque a verdade é que, bueno, é un experto en todo o tema da gaita, eu creo. Esas descubertas de gaiteiro oceánico a través de Comunicando, co apoio loxístico de Sonar, estamos descubrindo Galiza toda a maravilla, o caos, a utopía que se fai realidade no Morrazo con exemplos tan puntuais e tan intensos como a Turuxo de Bueu. E xa que contamos coa experiencia moita e co talento de Leiro, por favor, preséntanos esta primicia que queremos compartir. Ah, moi ben, este sí que non me chegou. Mira, os da casa non envían os discos ali. Sí, bueno, a la Tuna Rastafari, sí. Pois esto é a parte de amigos e compañeros de batalla, de moitas noites, no Aturuso e tardes. Pois sí, xa viñeron por ali tamén, pisaron un escenario, bueno, fixeron un cheo total, houve que colgar cartel de non entradas, montaron unha festa, son moi amables, foron moi amables co bar tamén, co local... E nada, que ainda non escutei este disco. Máis de 50 actuacións ano pasado en todo o estado de Portugal. E tamén, hoxe no Aberto por Reformas, en primicia planetarias, carne de pachanga co Atuna Rastafari.
señora, novedad imprescindible, carne de pachanga de la tuna Rastafari. Estamos abierto por reformas, impulso veluso desde Casa do Povo a dos tuneiros, Ales e Maisales, de tuna Rastafari, dispuestos a nos traer a revolución. Bienvenidos. Muchas gracias, Urso. Bienvenido a otro Ales. Boas noites. Porque, en fin, a ver, votades por fora. Acabades de quitar un disco, carne de pachanga, e decides que non vides como tuna Rastafari, senón que vides como outro espectáculo que tedes. Home, si... somos, vamos a ver, somos a tuna Rastafari, pero despois, aparte, tamén somos os netos de Manuel, porque xa non son eu só... Os netos, xa non son eu só o neto de Manuel, senón o máster tamén, só tuven que... facerlle os papeles e adoptalo. Adoptado. Porque que faría eu sin él? Nos dedicamos, a verdade, que o neto de Manuel naceu a canda tuna Rastafari, prácticamente. Pero, por favor, podes contarnos algo da tuna Rastafari, si non vos parece mal? Algo da tuna? Claro, e que queremos saber. Claro, sodes, en fin, con tanta modestia, falábamos antes, cantos concertos deste ano pasado? Pois, eu creo que pouquiños, non? Sobre uns 50 ou así. Ni pouco ni moito. Que lugares así... exóticos visitastes? Home, pois... Valladolid, Segovia... Eu creo que un dos máis bonitos foi en Jerez de la Frontera. Jerez de la Frontera. Foi do máis espectacular. Ali a xente casi escacha o local e casi nos escacha. No, pero decían aqueles tempos, decía Milladoiro, que a música galega nunca podría ser coñecida en Andalucía, porque ali en Andalucía tiña moita forza a súa propia música. Como foi a aventura de Jerez? Bueno, a aventura de Jerez foi impresionante. Foi unha gira que fixemos gracias a IEJ, creo que se chama, a Xira Artistas en Ruta. Viaxamos, fixemos tres tournés, pues se diría en francés. Unha nos tocou por Extremadura, outra por provincias de Castela e León, e unha tocou nos por Andalucía. Fomos a Sevilla, a Jerez da Frontera e a Cádiz. E bueno, a xente de Jerez, pois, os de Milladoiro estaban equivocados. Cando chegamos ali, dixeron: "Mima, que festa, casi nos secuestran ali". Dios. A xente de Jerez estaba indo agora berrando: "Vilariño, Vilariño, es la maruca, maruca, maruca". Pero bueno, a modo, que tedes un disco novo. Aparte tiña unha forma de bailar, tiña unha cousa así como: "La maruca, maruca, maruca". Alex Master está dándolle a man con coreografías, en fin, que denotan que realmente estiveron en Jerez e que o pasaron ben e que incluso honraron o viño que leva ese nome. Entendo, non o sei, non podemos falar sobre todo o asunto. La tuna Rastafari, algo que sempre dende o comezo, sempre que nos tocou no corazón, só desa expresión máis plena do que o morrazo. Por tanto, ese canto que se fala de mestizaxe, de fusión, o voso é mestizaxe a brava. Home, sí, no, nos as facemos o que nos Furacho gusta. E as cancións riques que chegan de Xamaica. Claro, vamos a ver, nos tratamos de mesturar todo co que vivimos, ¿no? Coa música que vivimos. Nos somos festeiros, nos encantan as verbenas, nos un furanchiño, non lle dicimos no a nada. Todo nos ben, somos como o porquiño das sete cuncas, ¿no? O tema do disco xa está distribuído, xa podemos mercar a xente que ande por aí escoitando, os que están hoxe aquí na... No, a verdade é que estamos empezando a distribuílo ahora. Mi tesoro. Claro, te levo para casa xa. Sí, ti levo tranquilo. Bueno, estamos empezando a leválo por locales e así, aquí no Morrazo. Aleiro tocaralle tamén, que... anda por aí. Pero insisto, a tuna Rastafari tan Rastafari é que non lles abonda este proxecto maravilloso, senón que decidiron ter relacións co neto de Manuel. E somos moi afortunados e moi afortunadas as persoas aquí presentes na Casa do Povo de Veluso, moi afortunados e moi afortunadas as persoas que están escoitando a través de comunicando.net, porque para poder compartir ese proxecto que vende atrás, cargado de futuro, chamado O Neto de Manuel, Alex Master, tendo a entrada comprada, renunciaches. Conto que pasou. Bueno, pois pasou que hubo un confundio, como se diría, non sei como se diría a palabra correcta. Enténdese ben. Sí, non, unha confusión, creo que era. Unha confusión de té. Pensamos que íbamos a grabar o programa a hora do té,
No, entón comprar as entradas para ir a ver a Dulce Pontes, que facía moita ilusión. E bueno, quedame un pouco cas ganas, pero hai dúas persoas disfrutando as por min, despois se dice que tú sea tomarán anotacións para contarme todo, que músicos levaba, que instrumentos tocaban. E bueno, pois non pasa nada, estamos aquí disfrutando dun bo ambiente. Alex Máster dixo non para estar aquí en Acándanos e entregarnos a maravilla do Neto, do Manuel. Un aplauso. Isto é entrega. Dixo o Pelexo pola música. Pois explicádenos este proxecto paralelo. Vamos a ver, o Neto de Manuel en sí son eu, non? Eu outro compoño... Adotado. Outro adotado, sí. Eu compoño no se nota no color, a música negro. Da Tuna, as letras da Tuna compoño as eu, eu firmo como Neto de Manuel, sempre, non firmo como Alex. Claro, tiña algo dentro aí que me dicía, bueno, macho, hai que seguir compoñendo en galego tamén, pero algo máis tranquilo, máis amoroso, máis, non sei, pa cantarlle tamén as mozas, e reivindicar algo tamén, non? Pero todo no, na nosa lingua, no? Que penso que está un pouco apartada, ademais, hai que retomala con forza e tirar pa diante. Palabras máis baixiñas, pero que chegan máis fondo, mi madriña. O Neto de Manuel, que imos escoitar en primicia mundial, creo. Bueno, eu creo que sí, porque, bueno, aquí a gran maioría creo que xa... Porque eu tuve a suerte de estrearme neste... como Neto de Manuel neste escenario, gracias aos mozos e mozas de Beluso que me deron alternativa. Claro, volver aquí é un luso, todo un luso, ¿no? Vamos a interpretar un tema que é Vilariño, que é a miña terra, bueno, que están acabando con ela, diso fala o tema, ¿no? Que tanto edificio, pois, un pobo mariñeiro como era Vilariño, pois, destrozáronolo, diso fala o tema, Vilariño. En primicia mundial, aberto por reformas, hai un sitio libre no concerto de Dulce Pontes, o Neto de Manuel. Monte mar area con bosco soguei. Aprendín que todo ten o seu aquel. Cando te beso agora sinto-te tremer. Cantas noites ledas sacaron do mar, bebendo jardiente para rir e cantar. Os primeiros bicos polo carnaval e a joa de Fontenla pa non refrescar. E ahora que medras por mor do cacique ladrillo que vai afogándote sen máis. Aldean inverno pobo nobrá, os nenos xa non podrán xogar como xoguei contigo eu de rapaz. Ai, que Vilariño se vai. Se vai. O teu encanto nato botado a perder, sente que por cartos venda a súa pel. Agora isto chaman de prosperidade, e si pedides merda, merda vos dará. E agora que medras por mor do cacique ladrillo que vai afogándote sen máis. Aldean inverno pobo nobrán, os nenos xa non podrán xogar como xoguei contigo eu de rapaz. Se vai. Ai, que Vilariño se vai.
se va. Cariño se va. Que mi cariño se va. Oneto de Manuel, primicia absoluta en Aberto por Reformas. Graciñas. Estamos na Casa do Pobo de Beluso e estamos insistindo, compartindo novas formas de talento do noso país. E é certo que en vos volve a funcionar esa ecuación. Os máis festeiros tamén tedes esa outra faceta, palabra máis fonda, máis delicada, máis reivindicativa. O que ti dicías, había moitas cousas que se estaban proendo por dentro e por fin pudeche liberarlas. Hai que botalas pa fora de vez en cando, non, coas cousas dentro non te podes quedar. Tamén hai que dicir o que pensa un de vez en cando, e se hai que petar na mesa, hai que petar na mesa. E Álex, o neto de Manuel, petou na mesa. Todo nos leva a Vilariño, os primeiros bicos polo carnaval, decías na peza. Eu lembro, o ano pasado, na adega dos Curras. Sí, dos Curras. E como se chama a señora? Adelaida. Que todo nos leva a Vilariño e todo nos leva a Lito, porque ali estaba o gaitero Lito ensaiando con máis ou menos, coa comparsa de carnaval. Coa murga, sí. Coa murga de carnaval. E xa que estamos en Vilariño en carnaval, teño que pedir de novo, como fixemos hai un ano, que lances ese berro de saúdo. Ese Turuso, por favor. Para que Galiza toda saiba do poder do carnaval. Bueno, pero teñen que contestar eles o co Viva tamén, non? Claro, eso viñemos, bueno, non? Bueno. Marquitos, ti que andas por aí, tens que saberlo tamén, ¿eh? Bueno. ¡Viva Vilariño! ¡Viva! ¡Viva Vilariño! ¡Viva! ¡Viña todas las comparsas! ¡Viva! ¡Viva Viño Tinto! ¡Viva! ¡Viva las Armulleres! ¡Viva! ¡Viva Carnaval! ¡Viva! ¡Viva Madriña! Visto que acabamos de recibir un tsunami de vida, un arrepío. Nada que dicir. Para carnaval hai que vir ao Morrazo, para carnaval hai que vir a Vilariño e tamén un novo chouto dimensional, xa que estades aquí, xa que non fuches a Dulce Pontes, poderemos ter outra peza, do neto do Manuel. Home, sí, pero... Home, xa que estades, por favor, queredes ou non queredes outra peza, do neto do Manuel? Pois viva! Viva o neto do Manuel! Madre! E agora que pasemos máster, que estemos sin ensayar e todo, pero bueno. Sin ensayar, como dixo outro, ensayar de cobardes, no, e isto é aberto por reformas. Nunca, nunca en todos os nosos conciertos, nunca ensayamos. Aí está, ensayar de cobardes. Aí foi. Unha norma. Dalle, empezas ti, o que? Vale. Ensayar de cobardes, pero afinar é unha técnica moi interesante, efectivamente. Amortecido, asolagabas entre a fame, o medo e máis o frío. Traballabas duro, de arreo e sin descanso, para darlles aos teus fillos tan unha cunca de caldo. Pola mañá cedo estirados nas conetas, unha bala no peito, se os se puderan berrar. Agora canso e bello, choras ao mirar de perto, enribado unha coneta, un anaco de paz. De paz, un anaco de paz. O paso do tempo leva lo escrito na cara, pero indo teu mirar encerra coraza rabia. Recordas eses anos, leva los marcados a ferro, esa ferida que te afoga, leva aberta moito tempo. Cola maña cedo estirados nas conetas, unha bala no peito, se os se puderan berrar. Cora canso e bello, choras ao mirar de perto, enribado unha coneta, un anaco de pan. Un anaco de pan, un anaco de pan, un anaco de pan.
e mira los seus vetos, criados en lembranza, e rogase a Deus para que nunca lle salte de nada. E mira los seus vetos, criados en lembranza, e rogase a Deus para que nunca lle salte de nada. E mira los seus vetos, criados en lembranza, e rogase a Deus para que nunca lle salte de nada. Pola mañan cedo mes tirados nas conetas, unha bala no peito se os se puderan berrar. Lora canso e bello, chora só mirar de perto, enriba dunha coneta, un anaco de pan, un anaco de pan, un anaco de pan, un anaco de pan. Primicia, o neto de Manuel. Gracias. A palabra que anda dos talentos festeiros da Tuna Rastafari. Bituco, queres comentar algo máis? Nada, que estamos rodeados de cracks. Por favor, antes de marchar, e agora que xa descubrimos esa outra dimensión de vos, realmente fermosa e interesante, contádenos algo máis da Tuna. Como se vai presentar este disco? Tenemos que ir a Jerez para vervos ou tamén ides tocar por aquí? No, no, queríamoslo presentar agora... A ver si en por la Sevilla. Zona do Morrazo, no, en Sevilla iremos tamén, supoño, pero primeiro a Terra, que é o que máis tira, iremos a Santiago, supoño, por aquí, polo Morrazo, tamén tocaremos, a ver si dunha vez conquistamos a Coruña, porque a Linin con Coruña, me parece a mí. A Coruña e Rabuña. Rabuña, a ver se falamos por aí, algo mañaremos, non te preocupes. Pois estamos realmente felices de poder recibir esta loumiña en forma de novidade e de comprobar que tanta emoción, tanta vida, tanta festa tamén é palabra profunda da man do Alex Master, que non foi a Dulce Pontes, e do outro Alex, os netos de Manuel. Por las mañanas me levanto muy temprano, siempre con ganas de ir a navegar. Aberto por reformas, ¡ay! Chegou a Apocalipse. Hay alguien ahí, último aviso para los presidentes pijos, no están media tu país. Falto de decir que nos importa que dir, ya no tenemos que fingir que somos gente normal. Tenemos su poder, fichemos una bomba dignamente transportada en un ciclo en nuclear. No somos modernos, tampoco somos de centro, Apocalipse popular. Y de saber o que o inferno. Porque está con nos
Marcos Paino. Un aplauso para él. Noto un certo desconcerto nas vosas faces. Pois este home traballa na sombra para dinamizar e para encher de vida a música deste país a través do portal que hoxe nos acolle, Comunicando. Benvido, Marcos. Hola, boas tardes a todos. E entre outras 15.000 aventuras sonoras, este proxecto chamado Galegos. Sí, bueno, estamos un poquinho parados. Nos no inverno recollémonos. A modestia, insisto, como Lito, todos nos leva a Lito, a virtude dos sabios Marcos Paino, que nos leva a unha referencia fundamental da música galega, Xenreira, tempos aqueles, dende a estrada e até hoxe, creando, inventando e, sobre todo, creando entornos para compartir, como é este portal Comunicando. Explícanos, falamos de Comunicando. Bueno, pues Comunicando é un portal que abrimos hai uns anos un pouco para aglutinar o que era a música feita en galego, sobre todo, bueno, máis dirixido ao rock e estilos máis modernos, non? E nada, xa levamos uns anos traballando e... El non sabía des que grazas ás mozas e mozos de Beluso ías ser invadidos por Aberto por Reformas. Quieren ser invadidos por Aberto por Reformas. Pois sí, a verdade é que teño que felicitar aos mozos e mozas de Beluso. É unha iniciativa, bueno, que está sendo moi aplaudida e a ver se se repite en máis sitios. Pero Marcos sempre quere máis, e xa que hai tanta xente aquí reunida, tanto talento, volvo a utilizar esa palabra, do morrazo, queres exprimilos e queres que fagan cancións. Pois sí, estamos facendo xunto con Correlingua, que non sei se sabedes... unha carreira que se fai entre os rapaces de moitos centros, institutos e colexios de todo o país. E este ano pois estamos facendo un concurso paralelo que se chama o Cantalingua, donde animamos a nenos, mestres, músicos e non músicos a facer música en galego e con licencia libre para que todo mundo a poida descargar gratis. E nada, o concurso empezou hai unha semana e xa hai 8 grupos e queremos pues, facer unha convocatoria desde aquí e animar a toda a xente que participe. Hai un premio moi suculento, que son o primeiro premio son 7, non, son 5 concertos ben remunerados. O segundo son 3 concertos e o terceiro 2. E o quinto tes que dar os instrumentos, ti. Bueno, cagar, bueno, entón, son premios realmente o que máis lle presta está un músico, muy ben. Poder tocar. E creo que o máis importante é unha causa bastante noble, entonces creo que é importante participar e onde mandamos as cancións, Paino? Bueno, pois pues as cancións mandanse á páxina de Correlingua, en correlingua.org. A verdade é que non me aprendín nin os nomes das páxinas. Pero en correlingua.org ou en comunicando.net/cantalingua, aí se poden mandar as cancións e en moi breve tempo estarán colgadas. Eso sí, ten que ser en licencia libre, quero dicir, non poden estar registradas na SGAE. E teñen que estar moi ben producidas as pezas, ou pode ser unha grabación caseira? No, eso é o de menos, eu creo que importa é participar e mandar a canción como ben se poida, hoxe en día... Algún argumento en especial ten que ter a peza, ou pode ser tema libre? Pois ten que ser en galego, e lógicamente, como vai dirixido a rapaces pequenos, pois é obvio que hai cousas que non se pode facer comentarios violentos, ou bueno... Vale. Todos sabemos que se pode decir ou non, non? Con pezas... Con xeito. Con xeito para inventar o futuro. Algún argumento máis de Comunicando? Que podemos extraer desa página? Bueno, a verdade é que hai moito. Aí hai información de moitísimos grupos, hai vídeos, temos un programa de televisión, temos un programa de radio... E sobre todo moitas visitas e moita participación de moita xente. E a verdade que estamos moi contentos coa acollida que ten. E cada vez temos máis visitas. E cando nos poderemos escutar en Comunicando? Este Aberto por Reformas? Pois non me atrevo a decir unha data porque sempre fallamos. Pero eu penso que como moi tarde a finais desta semana. Ben, pois daquela xa encenderemos. Pois que estén escoitando Comunicando.net xa... Bueno. En fin, estamos nunha nube espazo-temporal que agromará en Comunicando. E xa sabedes, talentos do morrazo, talentos aquí presentes, mozas e mozos de Beluso. Aí reclamamos a vosa palabra para seguir construindo ese cántico universal que chaman a música galega. Alguna cousa máis, Marcos? Pois non teño máis grandes palabras que decir, que diría un amigo máis. Solo comentarlle a Marcos que me diga cantos grupos hai agora mesmo dentro da páxina. Uf, non o sei. Así, máis ou menos. Moitísimos, pois igual 80, 70, que non o sei. Cantando en galego. Todos. E os que faltan.
e os que faltan. Nos, todos os grupos que están enviaron a súa biografía e os seus datos, nos non chamamos a nadie. Calquera grupo que manda a súa información, os seus audios, os seus vídeos, nos encantados da vida, colocaremos aí todo o que faga falta. Seguimos avanzando en comunicando, seguimos avanzando en Aberto por Reformas con Lito. Estivemos en Groenlandia e Terranova. Coa Tuna Rastafari fomos tomarlle un vaso a Jerez e agora baixamos a Cangas porque temos fame de jazz. Xan, por que non querías que puxésemos este disco? No, non é que non quixera, eu, bueno, estou orgulloso deste disco, todo o contrario, pero é de xa fai casi 3 anos, creo. Cando estás estudiando, pois sí que notas a diferencia, non? De unha semana para outra, de 3 anos, pois, eu que sei, pois hai cousas que xa non che gustan, o mellor, ou... Pero bueno, orgullosísimo que estou, que o fixen... Non sei, non é unha época moi... Moi afastada da tua vida, non? Non, afastada non, unha boa época, eu que sei. Aquí tedes un deses rapaciños que lle corre máis a cabeciña que o almanaque. Xan Campos, que deixou esa obra hai 3 anos e que agora está turrando cara ao futuro. Un aplauso para él, para este mozo mestre do jazz galego. E tamén para... Luis Carballo, compañeiro de aventuras e tamén responsable de que en Cangas, de que en Galiza toda, vivamos esa dimensión de cultura, de relación que chaman jazz. Un aplauso para Luis tamén. Luis, benvido, boa tarde, noche saudei. Falamos moito do talento do Morrazo. Ti como un home da música e con esa perspicacia, como poderías definir ese talento do Morrazo? É real? Existe? Bueno, a verdad que os estou un pouco alucinando neste programa porque había moita xente que coñecía de antes pero non sabía que estaba facendo estas cousas como Alex, coa Tuna Rastafari, coñecía o grupo pero bueno, digamos que aquí no Morrazo sí que hai unha semente artística moi grande, creo que xa hai tratados ou xente que fala deso e bueno, neste caso nos estamos poñendo esa pequena semente no que sea a música do jazz. E sí que hai que destacar que, bueno, xa está acompañado por 2 músicos máis do Morrazo, como Mas Gómez a batería en Demoaña, Juan Si Santomé o contrabaixo tamén en Demoaña, pero hai moitos músicos de Marín, de Bueu, máis músicos de Cangas, digamos que aquí se pode esa... Cada vez que hai un grupo por aí se fala de jazz galego, se está falando indirectamente tamén de jazz do Morrazo. De jazz do Morrazo, de jazz galego, de toda a música galega, porque ese talento innato que temos nesta parte do mundo, entendo que todos os povos tamén o teñen, pero aquí existe, é real, e temos que reivindicar, quedou sublimado cando a moitos artistas, moitos rapaces, moitas rapazas tiveron a oportunidade que vos des destes de formarse musicalmente con esa didáctica, con esa forma de entender a música que é o jazz. Sí, a verdad, aquí no 2000 tivemos a sorte pues, un pouco de contar con Paco Charlín e Aberrábade
empezar o seminario de jazz de Pontevedra, comezou aquí no, no Morrazo, en Cangas, foi un boom, 60 persoas, dixemos, ostras, isto, bueno, se creou daquela pois unha orquesta de jazz, da que saliu moita xente, co tempo, digamos, a xente foi tirando máis a especialización, e nos centramos, recuperamos un antigo festival de jazz que cubera en Cangas, pois vai o nome do Can Jazz, e ata hoxe. Claro, os daquelas rapaces pois agora están aquí tocando, están gravando con músicos norteamericanos, están a un nivel que xa fan, digamos, un gran colectivo do jazz galego. Porque foi un exercicio por unha banda de autoorgullo e tamén de rachar os tópicos e de subversión. Aquela primeira xeración de músicos de jazz que andaban polo noso país, realmente bons, pero sempre estaban rodeados por un hálito de, digámoslo así, certo elitismo. Parecía que o jazz era moi difícil. Eso moi difícil, eso achegarnos a música. E vos, insisto, estades demostrando que, evidentemente, si se traballo, pero que incido nesa idea, é a mellor didáctica para chegarse incluso a calquera outro tipo de música. Sí, sobre de todo se foron rompendo as barreiras. Recordo ir a ver o festival de jazz de Pontevedra, que viñan grandes artistas. Notabas moita diferencia ou casi non te podías non achegar a eles, non? Actualmente, pois, estes rapaces están tocando con músicos de Nova York. Hai un traballo detrás, un pouco de esa cultura que en ese caso Abe e Paco truxeron dunha das mellores escolas, pero bueno, que tomou aquí un pouco forma, e bueno, despois toda esta xente se deben o seu traballo, está estudando por aí, estar tocando con moita xente, e un pouco pois fai que esa diferencia, ese elitismo que había antes, pois agora non haxa. Polo seminario teñen pasado xa máis de 200 alumnos, algúns se dedican profesionalmente, outros achegan o jazz, pero jazz non ten esa, digamos, ese aura de dificultade que tiña antes. E bueno, dificultade ten moita, ¿no? Pero cada vez pois esta xente vai amosando que bueno, que os galegos de aquí do Morrazo e de toda Galiza pois poden dialogar con músicos de pois da gran urbe do jazz ou e quedan coa boquiña aberta, porque tamén efectivamente falaches de Abe Rábade, que en principio moi noviño con Suso Atanes, que viaxou aos Estados Unidos, que dixenos a todos coa boca aberta, outro alumno, Víctor Prieto, está ali pola parte de Nova York, tocando acordeón en os mellores clubs de jazz, deixándoos a todos coa boquiña aberta. Unha pregunta sinxela: que o jazz? O jazz, pois o jazz é unha música como moitas outras, pois que ten un regame un pouco máis pois na improvisación que hai que traballar, digamos, pois un pouco no e ten unha linguaxe que hai que dominar, pero bueno, quen máis polo poden definir son os propios músicos, non? Pero sobre de todo eu creo que unha música que igual que o resto, quer decir, que a xente non ten que ter os propios músicos non crean ese aura que o mellor ten habido dun club de jazz, estar fumando intelectuais, non é iso, é unha música pois que pode chegar a xente como calquera outra música, pois que hai xente que nos sentimos fascinados pois por esta música, e sobre todo pois no caso deles por practicar a no meu pois de estar organizando estas cousas, que sexa un complemento perfecto, nada, e o resto pois que a disfruten nos grandes festivais como un dos que temos aquí no Morrazo, o festival o Can Jazz, ou moitos outros. Comentábamos antes a micrófono pechado, non tiñamos micrófono pechado, pero é o que sigue nestes casos. Comentábamos antes a micrófono pechado que a formación que dá a linguaxe do jazz en vale para moitas outras músicas, e de feito, o que se entende agora como música galega, pois moitos dos seus protagonistas son alumnos de escolas de jazz. Estou pensando en Xavier Díaz, a voz de Berrogueto, ou Xosé Luis Romero, o responsable artístico do último disco Na Terra dos Soños, dedicado a Fusión aos Ventos. Todos deberíamos aprender música dende a perspectiva do jazz.
bueno, eu creo que dentro de todas as perspectivas, pero bueno, sí que o jazz pois dá uns músicos moi moi versátiles, como no caso de Nordestinas, o traballo que está facendo Abe Rábade, que abrir un pouco outros campos, pero bueno, digamos que os músicos poden estar facendo jazz, poden estar facendo outras músicas, son músicos. Luis, un traballo que acabas de citar de Nordestinas, doblemente xeneroso de Abe Rábade, porque normalmente Abe nese disco acompañou a Guadi Galego e o Xie Pedreira. Normalmente os músicos de jazz colledes un tema tradicional e demostrades o vosso virtuosismo. Aí tivo esa humildade para acompañalas, que é algo realmente difícil. Sí, bueno, no caso de Abelardo, pois, bueno, acompaña e pouco enche todos os que coñecemos, ¿no? Pois, o seu xeito de tocar, pois, sí, cada vez que atopa o oco, pois, tamén aproveita bastante para que antes, se note caía. Antes, que está el tocar. Eu de pequeniño estudei no Conservatorio da Coruña polo método didáctico musical e teño que recoñecer, era conservatorio era como ir ao hospicio. Estábamos ali o profesor con aquela regleta marcando o noso compás, os rapaces asustados, temerosos de fallar unha nota, ni sequera entonábamos, rezábamos as partituras, e de súpeto chegas ti, Luís, con unha nova dinámica, con unha nova didáctica, e creas alumnos tan maravillosos como Xan Campos. Fálanos de Xan. Bueno, eu neste caso do conservatorio, pois, quería destacar que aquí no Conservatorio Profesional de Cangas, na que hai dous rapaces que están no público, casi estamos ao claustro profesores, como Marcos ou José Ramón, o mesmo San está estamos na orgullosos. Actualidade. Máis ben, neste caso, eu organicei o curso e digamos, pois, a gran laboura de que esta xente este aquí, pois, un pouco musicalmente de Abe, de Paco e deles, non? De estarse formando. Pero, bueno, sí que aí quería destacar, pois, que no conservatorio que tentamos un pouco, pois, dentro do que o deixa o sistema, pois, de abrir un pouco máis a outras músicas. Como neste caso agora, pois, estamos tendo, pois, unha nova orquesta, pero que é diferente, que fai outro estilo de música. Pero iso que se facía antes de estar 5 anos con un instrumento e nos 5 anos non tocar con outra persoa que se levaba nos conservatorios de antes, eso creo que xa non, ¿verdad? No, eu creo que non, no caso de Xan, que era un dos instrumentos máis o piano, ¿no? que soían, pois, quedarse solos, pois, bueno, aquí está demostrado, pois, que ten tocado xa con moita xente. E Xan Campos, autor dese disco maravilloso de ida e volta, con eses temas tradicionais que van evoluindo e van viaxando, e que quizá xa non te sentes moi próximo a ese disco porque foi nunha etapa anterior da tua vida, antes de ter estudado no País Vasco. Bueno, foi xusto cando levaba un ano ou dous ali. Falanos deses estudos superiores polas terras de Euskadi. Bueno, pois, desgraciadamente, aquí non tuve a oportunidade de ter un grado superior de jazz, non? Que, bueno, nese momento considerei que era algo que me facía falta, aparte porque che daba un título, non? E aparte, bueno, porque había profesores que me interesaban e de feito aprendi moito. E nada, aquí parece que, bueno, hai como ideas de montar cousas que a veces funcionan mellor e outras veces peor. Pero precisamente nese momento non tuven esa oportunidade de facelo aquí e, bueno, tuven que marchar fora. O que comentaba antes, Luís, que tal eran os músicos por ali? Eran extraterrestres ou eran persoas con bueno, que se podía dialogar? De feito, quería comentar algo sobre o que falabas antes de oportunidade que tuvemos aquí, non? De ter algo como seminario de jazz, que ali moita xente dicía, pero que pasa ali en Galicia ou en Cangas ou o que sea, que hai, non sei, non che podo dicir cantos, pero un montón de músicos estudiando ali, ¿no? no superior de jazz, dicían, pero que coño pasa ali, que tedes ali, que non hai ningún lado, sabes? E como que tiñan esa envidia de que nos tuéramos ese o seminario, non, con esa maneira de enfocar o aprendizaxe, porque moitas veces pasa, é o peligro que hai con músicas como jazz ou a música clásica incluso, que se etiquetan para min erróneamente de música culta ou algo así, e que ao final perde
toda esa musicalidad, ¿no? Convirtese en algo pues mecánico a veces, ou incluso ese rollo elitista que pode ter a veces o jazz, que falaba des antes. Para mí iso é un error enorme. A mellor maneira de focalo é sempre desde a música, desde a espontaneidade, non? E desde o gusto por todo tipo de música, como todo o que está pasando hoxe por aquí. Para mí é esa maneira de facelo, non é como moita xente que ali comentaba que, claro, eu estudio cos meus libros, cos meus profesores que mandan facer non sei cantos trullos, que lle chamamos nós, pois exercicios, sí. Vocabulario musical. Polo te trullo, xa queda apuntadillo, perfecto. Bueno, que iso, outra maneira de enfocalo, non? Que creo que no seminario que sí que se traballou moito así. E tú, aparte de toda a parte lúdica, non, da música, cantas horas lle dedicamos a exercicios, a exixirse, a ese traballo máis ingrato, un só diante da partitura, diante do instrumento? Cantas horas ao día, por exemplo, vos? Bueno, pero non tantas, Menos das necesarias, é verdad. No, eu sí que, polo menos no meu caso, sí que de pequeno estudiei máis que agora. Para min agora incluso me costa, non? O feito de estudiar. É máis pois curiosidade, escoitar miles de discos, transcribir cousas, non? Pois escoitar, tocar. Máis pola vía da curiosidade e de abrir a cabeza, non? Abrir a mente, que no de estudiar, non sei, cousas máis técnicas, que sí que é necesario, non? Pero sí que, non sei. Non, ademais que cando esa imaxe, insisto, de hospicio que tían antes os conservatorios, do profesor colático e o metrónomo, temos que pensar que se és músico profesional, pois tens de que dedicar a tua xornada á música. Entón, realmente, sinxelo, e todo vai cara adiante. Queres comentar algo máis? Eu me prestaría que tocaran. Ben, pois, efectivamente, xa estamos sentindo esa presión, pero é maravilloso constatar con a figura de Luís, de Xan, dos seus acompañantes, do claustro, de profesores do conservatorio, aquí presente, que estamos no futuro, que Galiza no eido da didáctica musical está no futuro grazas a rapaces tan xenerosos, tan traballadores e cunha mente tan aberta como os que aquí nos acompañan. Estamos orgullosos de que o Morrazo sexa o centro de tanta maravilla. E dito isto, por favor, Xan, preséntanos aos teus compañeiros e dinos que nos vas a interpretar. Bueno, pois na batería temos a Max Gómez. Ese aplauso! De Moaña. E no contrabaixo a Juansi Santomé, que nunca me quedou moi claro se é de Moaña, de Cangas ou... Bueno, ten días. De Moaña. Ten días, é de Moaña, pero ten días. E nada, e o que vamos a tocar é un tema meu que bastante reciente, tanto que nin siquiera lle puxen título aínda. Así que... Ui, lástima, porque che ia preguntar en que outro tópico, non? Por que lle chamades así os temas, os músicos de jazz, porque sempre son temas exóticos e nomes extraños, pero, en fin, bueno, neste caso queda aquí a cuestión. Muitas veces é máis difícil poñerlle o título. Sempre o deixas pro final, e cando ten que ser, pois pois calquer cousa. Eu que sei. A mí, polo menos, pásame. Escoitade con moita atención este tema, disfrutadio, que é o máis importante, apuntado nun papeliño o vosso título potencial, e a saída xa lle dades a Xan para que elixa o que máis lle preste. Con todos vós, a maravilla que anda, a música de Xan Campos.
Decía un musicólogo que nas tribos primitivas cumpría aplaudir despois de escoitar unha melodía para liberarnos do espírito da música, ese estado de transo que nos transfire a música. Tivemos que aplaudir ben forte para liberarnos desta maravilla que nos regalou dun xeito xeneroso Xan Campos, Juansi Santomé no baixo e Más Gómez na batería. Un aplauso. E grazas por esta canción sin palabras. Contame, Xan, que decías? Que querías decir? Pensé que querías decir algo, en todo caso. En fin, seguiremos falando e seguiremos descubrindo o futuro que se escribe en forma de música, en Cangas, en todo o Morrazo. Estamos, en Aberto por Reformas, latexando, sentindo este impulso de Beluso, descubrindo o talento sonoro desta terra diversa, que en rigor é unha terra barco que avanza polas estéticas do mundo. Dende ese gaiteiro do mar, falamos de Lito, dende a presentación planetaria do neto do Manuel, o futuro que está a escribir Xan Campos, e se falamos do Morrazo, temos unha cita necesaria ao poder inmenso duns mitos chamados Astaroth. Cae a noite sobre a praia, fuxe o vento de cara ao val, danza saugas, e María escoito o mar, non trae voces, non trae nada, só silencio e a fría Señora, non hai cousa mellor no mundo que ter un fillo heavy. É unha regalía. Ter un fillo heavy na casa, expertos en electrónica, expertos en electricidade, expertos en estética, nomeadamente capilar, e sobre todo virtuosos en música. Se Paganini nacese hoxe, sería heavy. Por eso é unha regalía para o Morrazo ter uns fillos chamados Astaroth. Carlos Gandón e Wes, benvidos a esta edición exuberante de Aberto por Reformas. E vos elevades tempo sendo heavies? Bueno, últimamente somos un poquinho máis punkis, notase, non? Heavy punk rabudiños. Astaroth, con aquel debut no ano 83 no baile bello do Io. Aí foi onde fastidiamos por primeira vez a unha lavadora bella que había ali. Como lembras aqueles primeiros tempos? Uf, eran outros tempos, bueno. Din que calquer tempo pasado foi mellor, ¿no? Pero bueno, a nosa nos quedou no lombo. Vos estades, en fin, avanzando e xa nesa dimensión de mitos auténticos da música do Morrazo e da música galega. West, ti incorporaste un poquinho despois, non? Non? Non digas ningún pecado, eh? Non, perdón. É dos fundadores. Sí, estaban esos dous ali, tamén estabas no baile bello do... un proceso curioso, en todo caso moi fermoso. Hai un poeta brasileiro, Wisnik, que di que Brasil é centro, non é periferia. E todo o que chega de fora convírtese inmediatamente en brasileiro. Pasou algo exactamente igual con Morrazo. A estética heavy, tienes referentes de fora, pero ao longo do tempo fostes interiorizándoa e realmente a música do Morrazo agora é a música de Astaroth. Bueno, a non ser que nos gusta, pero daí a que tanto es así, pois non sei, últimamente tamén hai bastantes vertientes, hai bastantes grupos, hai xente que intenta facer as cousas moi ben. Nos, como decimos aquí na nosa terra, noso.
No só noso, é ese camiño cara a música galega que se manifestou no sentir dun pobo e logo en Longa Noite de Pedra. Como foi ese proceso de descoberta da música do noso país? Hombre, vamos a ver, o primeiro, bueno, primeiro foi o cuarto, bueno, o quinto disco que non me haches, que o Sentir dunha Terra, uh-huh. Pois nos quisemos de rendir un homenaxe sobre todo a cultura musical galega, non? De feito, solo pudemos ampliar hasta 15 cortes o CD. Nos gustaría que hubieran sido 30. Wow. Pero bueno, pegamos un repaso, pues, como te decía antes, a cultura musical galega. Y aparte foi un proyecto muy, muy elaborado, muy, muy ben feito con moito sentimento, ¿no? Con moita cabeza e con moito sentimento. De feito, en cada canción que fixemos a súa versión, pois colaboraron os artistas originales, ¿no? E como trascendeu, e como chegou, como cruzou a ría, bueno, eses concertos vosos masivos? A nivel de Galicia tuvo unha repercusión moi grande. De feito, desde que saleu ese disco, pois non paramos de tocar desde a parte de Ourense, Coruña, Lugo, Pontevedra. E a fermosura e o orgullo de ver como os temas versionados a unha vez pois recibían o refrendo do seu autor. Explícome, hai uns anos, desgraciadamente, morreu un gran mestre, sí, amigo meu, galega, tamén, Prudencio, sí, Romo, Prudencio, falamos. Romo, o baixista dos Tamaras, sí. E Prudencio... Bueno, moi amigo meu, amigo do Hueso, amigo do grupo. Sí. Claro, porque Prudencio decía que estaba realmente orgulloso da versión que facíades de Ariños Aires. E nomeadamente, sí, da voz de Hues. A verdade é que cada vez que falaban con nós se lle quitaban uns pouquiños anos de riba. Que curioso, non? O poder maravilloso da música, en principio, as melodías dos Tamara, que longe estaría da estética heavy, e finalmente todo o mesmo, tocar no corazón, tocar as cordas do corazón. Eu sempre digo que a música é como os frutais, non? Cada variedade de fruta, pois, é un estilo de música, por expresalo así, desta forma. Uh-huh. E para un certo momento pois están ben as mazás, para outro momento pois están ben a variedade o que vale. Claro. Pero todo parte de un mesmo sentimento, desas sensacións que tocan no máis fondo, e logo dun respeto profundo á propia música, que é outra característica do heavy, son redundante con iso. É dicir, ese virtuosismo, ese ben acabar as cousas, esa afinación perfecta. É que senón xa non seríamos heavy. Ben, en que anda agora a Starot? Xa sodes uns mitos, e os mitos teñen durmen a sesta ou están tamén ensaiando e creando todos os días? Pois bueno, estamos ás voltas con preparar un disco en directo. Primicia absoluta. Atención. Hasta non sabía ni eu. Foi que te animaste, sí, non? Sí, a longo, claro, da tarde, ahora me animei e tal. Pero posiblemente pois fagamos un disco en directo po ano que ven. Uh-huh. Que son DVD, bueno, que disco ser DVD, sí. Versións de temas clásicos vosos ou... Principalmente temos algunha sorpresa, claro. Non se pode discutir todo, non? Falando de DVDs, esa cita, ese encontro con María Soliña foi algo puntual? Ou ides facer máis películas? Xa vos lanzades o estrelato cinematográfico? Bueno, se nos deixan, non creo, non somos... Intentamos facer música, pero dai a ser actores e tal, non sei, pero o mellor, verdad, pues, un día destos... Fora un traballo ben fermoso, en fin, poñendo en valor o que acontece neste entorno. Ben, pois, como ramo de loureiro deste edificio que fomos construindo entre todos, aberto por reformas, pero aí están dous mitos, así que son dos rapaces novos, pero tedes ese título gañado con a pulso, en riba dos escenarios, da música galega e da música do Morrazo. Perdona, Bituco, que non te fixen caso e querías falar con eles. Perdona. Non, non, estou aquí disfrutando. Hola, Bituco. Hola, Carlos, que tal? Nada, preguntarlles en que sabemos que leva un feixe de anos e como se presenta o futuro. Xa sabemos que andades a voltas con gravar ese DVD de fai xa un par de anos que sabíamos que xa estaba desa aí a piques e ahora dísme que non ano máis. Canto... Claro, porque vamos a ver, lóxicamente tiñamos o concerto que fixemos en Cangas o ano pasado. Eso grabouse e tal, pero como nos gustou tanto, preferimos deixalo como un recordo. E entón queremoslo facer o mellor en outra parte de Galicia, porque claro, o de Cangas está ben, pero eso é para guardar no armario. O vou é facelo, non sei, en Santiago, en Coruña, o sea, fora daqui. Ou outra vez en Balaídos ou en Castelló. Ah, sí, si ven Carlos Santana. Está ben, claro, hai un problema deste rapaz que, en fin. Aí estará para outro tanto logo, non? Sí, bueno, penso que sí. Penso que sí,
Pois imos probar un chisquiño dese futuro de Astaroth con esta entrega que nos ides facer agora, de seguido. Que bueno, de feito, eu quería rendir... Vamos, eu, perdón, sempre meto a pata. nos queríamos rendirlle esta canción, tanto o programa como a xente que está aquí. É unha amenaza por parte de nós aos mariñeiros. A xente que eleva un montón de tempo entregando a súa vida, por a familia, por todo. Afortunadamente, pois, xa os rapaces novos xa é difícil topar alguén que este embarcado ou que tal. Menos mal, porque a xente se vai collendo outro destino nas súas vidas e tal. Pero nos queremos de rendir esta canción, rendirlle homenaxe a toda a xente do Morrazo que sempre tuvo familia, moi vinculada ao mar, moi vinculada ás mulleres que sempre esperaron por os maridos e todo isto. Entón, esta canción fala disso. A proa no ceo. Fíxose carne Astaroth. Non houve queixa, non, Bituco? Non houve queixa ninguna, eh? Dúas horas intensas nesta discotasca reaberta grazas, insisto, á vehemencia das mozas e dos mozos de Beluso. Sei vostede que vive en Ceilán e que está escoitando vía comunicando este programa. Sei vostede que vive en Alaska e que está escoitando Aberto por Reformas vía comunicando que está absolutamente abraiado ou abraiada. Os gaiteiros do mar, Lito e Iván Costa, a Tuna Rastafari, que tamén son os netos do Manuele. Tamén a maravilla que anda cargada de futuro en forma de jazz con Xan Campos. E os mitos están quitándonos e alumiñándonos, chamados Astaroth. Eu creo que temos que reconcar unha vez, non? Un luxazo de programa este hoxe, eh? Con Bituco Neira, Jaiteiro, con Xurxo Souto, un aplauso. Gracias. Con Michi de Sonar, Jaiteiro, con Marcos Paino de Comunicando, coa vivencia da xente de Beluso. Moitas gracias a todos, jaiteiros. Verémonos cando a situación o requira. Talojo, amigos. Partiu. Ja.
¡Taloja, mijos! 3, 2, 1. ¡Taloja, mijos! ¡Partiu! Las verdades no se ven por falta de audiencia, unas verdades no se sienten por falta de tiempo, más vidas son rematan por falta de ganas. Unas verdades no se ven por falta de audiencia, unas verdades no se sienten por falta de tiempo.